O Partido Popular reclama máis fondos para o programa dos 5000, unha iniciativa deseñada para que o Goberno central canalizara os fondos europeos que recibiu para paliar os efectos da COVID-19. O obxectivo era dar un impulso ao desenvolvemento urbano sostible nos municipios de reto demográfico. A data do 7 de novembro de 2022, analizada a disponibilidade orzamentaria das referidas solicitudes de axuda, todas elas atopábanse en situación de lista de espera, ao non dispoñer de dotación presupuestaria para a súa estimación. Pero, que é o que decide o Goberno central? O órgano instructor eleva proposta de desestimación definitiva das solicitudes formuladas con posterioridade ao 2 de decembro de 2021. É dicir, Segundo os populares, 27 proxectos da provincia pontevedresa quedarían excluídos. Intervencións dirixidas, por exemplo, a mellorar a eficiencia enerxética de edificios públicos, a fomentar os investimentos verdes ou a reducción da contaminación lumínica. Pese ao gran esforzo realizado polos pequenos e medianos concellos, que con recursos moi limitados, moito menores que as grandes vilas, demostraron unha grande capacidade de xestión e iniciativa concorrendo a esta liña de axudas, o diñeiro non chegará finalmente a moitos concellos que o necesitan e que ademais xa asumiron un grande gasto previo importante na elaboración destes proxectos e na contratación de consultorías externas. O PP transformará esta solicitude nunha moción que levará ao vindeiro pleno da Deputación para buscar a complicidade do PSOE e do BNG. Ambas formacións xa votaron en contra na comisión informativa. Dende o PP entendemos que debe haber unha estratexia de provincia clara, apoiar os concellos que quedaron fora e reclamar con determinación ante o Goberno central que reabran a convocatoria e doten de máis orzamento de crédito suficiente para financiar os proxectos que quedaron sen axudas no programa DUS 5000. Entre os proxectos que quedarían sen fondos hai seis da propia Deputación, tres do Concello de Moraña, dous de Sanxenxo e un dos municipios da illa, meis Cuntis e Pontecesures.